Mira, espera, Hola, mira. hola, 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 hola. ¿Qué pasa? Aí estás. Dentro, xa estás dentro. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Aquí tedes a Brais do Val. Bueno, Brais, Pues un nada. placer terte aquí. Veña, chao. Bueno, pues nada, Veña, como un queiras. placer. Acabamos antes. Dale. Que Ay. tal, hombre, que tal? ¿Qué tal? Pues ben, aquí, contento de estar aquí contigo. O Joder. sea, que nunca faláramos así, ni presencialmente, ni por Skype, ni nada. Eu tiña moitas ganas, tío. Tiña moitas ganas. Igualmente, Eu tiña igualmente. moitísimas ganas. É unha persona das que máis tiña ganas de traer, a verdad. Pues non se Eh, nota, ¿eh? Porque te has hecho outro día o Lexón Mario, non sei que tal, non se notaba moito, ¿eh? Sabes por que trouxen o Lexón Mario? No, non sei, vinche un directo aí que estabas aí vendo os seus vídeos e tal, que tú estás aí medio follón, pero bueno, non sei. Non sei. Mira, pues conto así resumidamente. Bueno, houve un tipo Sí, aquí que me dixo: mira os vídeos de Alexon Mario reciando TikToks. E dixen eu, bueno, fijo que salo eu. Fijo. Cando me dixo así, fijo. sí, Efectivamente. suele pasar. Efectivamente. E bueno, entón o tipo seguenlle o rollo, deixelle un comentario e dixenlle a xente: que vos parece se o traio e falo cara a cara con ele e comento as movidas? Hombre, Entón, sí. bueno. Sí. Tuve no que meter, senón xa ibas tío antes. Por favor, por favor. No, home, no. No, home, Por no, que bueno, favor. a xente xa sabes que o salseo encanta allí. Respeto, Outras respeto. cousas non sei, pero o salseo. No, Pois nada, eso mola eso encanta. eso mola a todo o mundo. Bueno, pois vamos a empezar. Eu sempre deixo paso ao invitado a que se presente, non? E dixo, quen hostia Brais do Val? Pois son eu. Que tal? No, a Efectivamente. ver. Pois non sei, Bras do Val é pois, un rapaz de 26 anos que actualmente traballa na televisión de Galicia nun programa que se chama Galicia Noticias, que se o podedes ver estaría fenomenal, porque na tele se non te ve moita xente despídente. E nada, e que empezou subindo vídeos a Facebook, e despois a YouTube, e despois a, non sei, a Instagram, e despois a Twitch, e non sei. E a todo cantas redes sociales hai no mundo estou eu. E nada, un chaval que fai vídeos e pouco máis. O sea, tampouco sei moi ben como definirme. No, pero de feito a ti conocente polo Facebook, tío. O sea, Non me digas. sí, old school total. Ostras, O sea, sí. sí que es, A mí aparecesme no Facebook, tío. E claro, eu quedei, hostia, tío, un fulano que fai vídeos en gallego, tío. E depois xa vin a tua evolución a YouTube, sabes? E dixen, hostia. Joder, hostia. Eres de los reals, Sí, de los... sí, de Hostia, cuidado. Real Fooder. Joder, totalmente. No, pues sí. Empezamos en Facebook y bueno, y seguimos en YouTube y nada, y ahí estamos. Joder, pues de puta madre, tío. De aí a televisión, macho. Si manda huevos, efectivamente. Pues No. sí, al final mira onde acabamos. Hostia, tío, é que eso, hostia, a mí pareceme super increíble, non? Hostia, joder, tío. Quen chiva a dicir a ti, non? Ninguén. Hostia, O sea, tío. eu nunca o fixen con esa intención. Evidentemente, ahora que acabou pasando, eu encantado, sabes? Pero nunca pensei pero nin da forma máis remota que ia acabar podendo vivir disto. O sea, increíble. No, a verdade é que eso nunca nadie o espera. O sea, a vida xa sabes que dá No, moitas voltas e que sei. totalmente, tío. Quen me iba a min tamén dicir que te falando aquí contigo? Bueno, marre carallo. Joder, podíamos estar falando en calquera taberna, Sí, eh? sí, que sería máis probable que pasara eso a que pasara isto. Se non chega a haber COVID, seguramente, sí. Pero sí, aquí estamos, tío. Aquí estamos. Bueno, que tal estás levando a situación actual, esta mierda? Pois como a todos, tío, con resignación e facendo o que podemos cada un de nós. A verdade é que, bueno, hai días que se fai máis cansado que a outros, pero bueno, dentro que cabe levo ben, que íamos facer, o sea, con, bueno, non sei, non me sale a palabra, pero con resignación Totalmente. e preocupado polos datos, o sea, falando en serio, preocupado polos datos, porque cada día son peores e bueno, parece que quixemos salvar o Nadal, pero non quixemos salvar as vidas da xente, e nada, pois estando na casa e intentando que campear o temporal como mellor se poida, e sin moito máis. É que agora parece que isto me cago en Dios, non acaba na vida, macho. Hostia, non dá acabado, E o que Hostia, nos queda aínda? hostia. Pero bueno, non te quero deprimir. É que, Pero joder. mira, dixo cando foi o de marzo joder, cando nos mandaron pechar o cole e tal. Sí. Che joviarse, no, pechan os colegios. E o lunes non vas a traballar, o sea, pecha todo. E dixo yo, e estaba dicindo ás miñas compañeras, jaja, lol, 15 días. E mira os 15 días onde estamos. Toca tu carallo, madre A mía. ver, foi unha postura bastante extendida. Eu teño moitísimos colegas que ao primeiro pensaban que iba a ser unha cuestión de 15 días e é o Total. normal. Os chistes que fixamos. O Sí, sea, hombre. os chistes. E,
Pero a ver, chistes hai que facelos, home, senón a vida é demasiado dura para non andar de coña. Sí, que eu estaba eu o mes anterior estaba nunha taberna, estaba cun colega meu e digo, mira, o coronavirus, bueno, non son nada, eso que dá lá, que vai chegar aquí eso. O caralho, 29. Bueno, cousa que pasa, macho. Como foron os teus inicios nas redes? Que foi o que empezaches, ti dixeches, vou empezar a facer vídeos? Pois eu empecé en Facebook, porque me acordo que, a ver, fai moitos anos, que non sei cantos anos fai, pero igual 5 ou así, foi na época do boom de Vine, con Jorge Cremades e con toda esta peña, que estaban facendo Vines, e, bueno, eu era bastante fan de todo ese tipo de contido, parecíame gracioso, como os memes agora, o sea, pues, que te partes con eles, pues eran os Vines de antes. E nada, un día, pois, pasoume unha historia con a amiga, así bastante, bueno, non foi graciosa, pero dixen, vou facer un Vine disto. E fixeno tal, pasei yo a ela, dixo, ostras, que gracioso, tal, telo que subir. E eu, en plan, vamos subir esta mierda, non sei eu. Dixeme, non, joder, subio, tal. E nada, subino, e tuvera como 10.000 visitas, e dixen, hostia, que guai. E empecé a facer máis, e o segundo xa me compartir a Postureo Español, e Postureo Español tiña como 1 millón de seguidores, entón empezaron a chegar máis solicitudes de mensaxes, e imagínate. O sea, imagínate. E compartiramo eles, entón empezaras a me petar o Facebook de peticións, e dixen, mira, fago unha páxina, e xa está. E empecé a subir vídeos á páxina, e pouco a pouco, e aquí estou. Hostia, chaval. Non sabía que for... Eu de Vine sí que non sabía. Sí, foi por esa época, o sea, e nada, subín un vídeo corto, era de unha amiga que fai moito tempo que non sai de festa, que de repente che di de sair de festa e poñía a mítica música desta apocalíptica e 4 fotos chorras. E nada, ia se sentara guai e tuvera boa acollida e a partir de aí, pues a seguir facendo vídeos. Hostia puta, macho. Por unha gilipollez. É que eu creo que o Vine, porque agora tamén hai moitos así que intentos de Vine en TikTok. Veremos tal algún día aí. En TikTok? Sí. Non creo, tío. Non creo, non son eu moi de... Con todo o respeto, non son eu moi de TikTok. O sea, sei que TikTok non é simplemente xente bailando e facendo así e tal, pero é moito máis. Que eu tamén, eu iba con esa predisposición, É a primeira vez que instalei TikTok, tío. A ver. É o que é unha fauna un pouco peculiar. Peculiar de carallo. De carallo. A vista está. Non. A ver, hai moitos tipos de contidos diferentes. O que pasa é que eu creo que o problema de TikTok é que fíxose famoso, entre comillas, polos míticos bailes e tal, entón moita xente pois diz, non, eu fago vídeos en TikTok. E é como, joder, xa está este pavo aí bailando, que a música esta Jason Derulo. Pero non, hai moitos tipos de contidos, joder. É cada vez máis, é un animalado. E alegramos. Sí, totalmente, por favor, a variedad, por favor. Hombre, pero en TikTok vai de carallo, non? O sea, como vas en TikTok? Non sei, creo que teño xa casi cerca de 36.000 por aí. Carallo, 37, por aí, sí. Pois, sí, señor. Bueno, non sei, a min ainda me sorprende a día de hoxe porque é todo en gallego. Eu creo que hai xente que fora de Galicia que me sigue. De feito, houve un comentario que me dixo: "Non te entiendo nada, pero me haces gracia." Oye, pues eso está de puta madre. Non sei se é un insulto. Sí, bueno, eso está a libre interpretación túa, aí xa depende de como queiras entender. Eu como un halago, eu tomo como un halago. Sí, mellor, sí. Mellor así. Bueno, saber un pouco tamén como é Brais detrás das cámaras, que afeccións tes, así que non sacaras á luz. Que tampouco te creas ti que teño unhas aficións super raras, o sea, non sei, non me gusta, non sei, examinar os tipos de bolboreta que hai en África. Molaba. O sea, non... Molaría, que flipas. Molaba. Nada, pues nada, ver series, xogar cos amigos ao fútbol, xogar a Play, eu que sei, ir tomar algo, que sei, tío, a míticas movidas. O sea, tampouco... O sea, sin máis. Sin máis, un chaval sen máis. Pack estándar, é xusto, pack estándar. Total, pack estándar. Non hai gran cousa por aí. Está ben. A ver, sí, non sei. Foi que complicarse. É que, bueno, oye, cada un que teña os seus hobbies, eu que sei, eu sou un tío normal, o sea, a veces sinto envidia, eu que sei, vexo xente que ten hobbies, eu que sei, pois eso, non sei, tío, alpinismo ou algo así, en plan, joder, que guai, pero non... Estou ben na casa, sabes? Eu son moito como a ti, non? Tampouco. Sí, tampouco... Eu, quitándome o ginasio, que é así un pouco máis tal, pero... Xa te chaparon os ginasios, tío, sí, cala a boca. Está fastidiado, verdad? Teño aí o meu ginasio, eso. Bueno, pues vamos a estás equipado. Bueno, eu tamén quería preguntarche como foi para ti o traballar na tele e como te sentiches a túa primeira vez
diante do que é dunhas cámaras potentes? Pues estaba cagado, estaba cagadísimo, tío, o sea, estaba moi mal. Porque aparte, joder, é que eso, o sea, foi un cambio brutal, porque normalmente o normal, cando empezas na televisión, é que teñas, pues eu que sei, que empeces de reporteiro nunha cousa pequena, nun programa polas tardes un minuto, ou eu que sei, ir pouco a pouco. E eu nunca estuvera na tele, o único que estuve na tele foi un día no Land Rover, que lle tirei unha cunca de leite, a ver pilar por riba. Esa foi a minha primeira vez na tele, e a segunda foi concursando no Tiberás, pero foron intervencións moi cortas, unha foi concursando e outra foi facendo esa chorrada. E de repente, a primeira vez que estás na tele, que sexa en prime time, diante de 100.000 persoas, nun programa, que tens que estar aí media hora, pasei no tirando a regular mal, a verdade. Pero bueno. Pero bueno, a ver, non, despois fijo que che baixou todo cando saliches desa situación, fijo que dixeches, Sí, despois respirei. Dixen, bueno, pois xa está, primeiro día superado. No, pero sí, a primeira impresión, porque, joder, non é o mesmo estar na casa como estamos agora, que ali, que, bueno, ti xa sabes ben, que, joder, ver aí a 8 cámaras así mirando para ti, sabendo que non hai rede de seguridade, é complicado. Claro, é un follón. Mira, sabes o rollo que tiña eu? O rollo de eu son moi mal falado. Claro. Moi mal falado. Eu aquí podeme cagar en San Cristo que non pasa nada. Absolutamente nada. E entonces, eu de feito falaba con Adrián. Eu cando salín do programa falaba con Adrián. E dicíame Adrián, a ver, é que isto é moi diferente, home. Isto é moi diferente, tal. Eu sei que vos os que vindes daqui, dali, de Twitch e todo, tal, estás acostumbrados a outro rollo. Va ser que tal. Isto xa sabes que é outra cousa. E dixen, sí. É que sí, hai que cortarse moito, tío, hai que medirse moito e é moi complicado. O sea, eu tamén son bastante mal falado e é complicado, porque realmente a televisión, aparte é unha televisión pública, entón ten que ser un contido moito máis family friendly, porque, por exemplo, na Resistencia tes unhas certas licencias que nunha televisión pública non vas a ter nunca. No. E digamos que ten que ser todo un contido que un neno non se asuste. Entón, non pode decir tacos, nin facer comentarios moi, non sei, chistes, non sei como decirlo, sexuais ou o que sea. Entón, bueno, tens que medir moito no que dis. Pero, bueno, eu que sei. A ver, sendo sinceros, molaría que houbera como eu antes estaba falando, porque a mí aquí preguntarme, joder, que opinas ti dos programas que hai tal? Eu creo que serían moito mellores se vos deixaran ser vos mesmos. Eu penso que sí, o que pasa é que eu non sei se a sociedade está preparada para iso. Non, o sea... non está. Nin de locos. Que non, tío. O sea, que claro, ao final a tele tamén é un reflexo da sociedade e da xente que te ve. Ao final é como a pescadilla que se morde a cola. E está moi ben, o sea, todo o mundo quere un Polonia en Galicia ou eu que sei, un Valla Semanita, pero de repente saeste un pouco da liña marcada tanto pola cadea como pola xente e xa todo o mundo, non sei que locura, tal. Entón é como, mira, o sea, unha gilipollez tan grande como hoxe a Televisión de Galicia, en Twitter, puxo como 4 personas que saliron no Galicia Noticias, Bernardino Garrido, o do lavadero que quedou no lavadero. Mítico, sí. Míticas cousas, sabes, do Galicia Noticias. E en plan de broma, son personas entrañables, 2 señoras tamén que, se queres pasar, xente así polas risas, e puxeron, escolle un para que se vaya e deixa o resto, en plan, elección super difícil, unha gilipollez. E a xente xa botándose máis a cabeza, dicindo, pero como subides eso, non sei que sois a Televisión de Galicia, non sei que, facendo escarnio, insultando a xente, e é como, tíos, pois da igual, tío, seguimos facendo, xa está, tío, facemos vídeo de orquestas e tomar polo cu, xa está. Xa, eu entendo, xa. Totalmente. Si é complicado. Eu entendo vos a vos que estades aí atados e... É que é jodido. A parte que vos tamén estades un horario xa un pouco nocturno. Sí, estamos aí antes do prime time, de 10 a 10 e media. A ver, xa non debería ser un horario, non son as 6 da tarde, eu penso, claro, pero sí, evidentemente, pero eu que sei, eu tamén podo entender a decisión de que dai nenos vendo, entón é complicado. Xa. É complicado, é moi complicado. É que mira sen ir máis alá o que vos pasou co dos veterinarios. Cajo en diola, macho. Sí, eu que sei, tío. A ver, eu teño que recoñecer que, non foi un bo chiste, o sea, non foi un chiste co que te riras. Non. Pero non era. A bola que se lle dou tampouco é. Non, tampouco, e, o sea, a ver, a mí tamén me molestaba moito no sentido de que moitos veterinarios escribíronme e
había uns que me falaron ben, e cosa que agradezo, pero dicindo, non tens nin puta idea do que fan os veterinarios, porque non sei que, porque non sei cuánto, eu era en plan, joder, ti tampouco tens nin puta idea de como funciona a televisión, porque aquí hai un guión que hai que interpretar. O sea, eu a mellor son o maior experto en veterinaria da historia, pero fago un chiste de coña e non pasa absolutamente nada, sabes? E eu tamén estudiei ADE e vivín 1000 veces o chiste de o que vale, o que non paga, jajaja, non sei que, retrasado, tal, e na puta vida me ofendín porque é un chiste, tío, igual que os de informática no follan, os de magisterio, bueno, que creo que estudiaste de magisterio, a mítica pinta e colorea, son chistes que, joder, evidentemente, fixéronse 1000 veces, tampouco que sean moi graciosos, pero, joder, non te podes ofender así como así, joder, que coño, como amenazas de morte, tío, que, hostia, que non polo nada, tío. A ti? E tanto, hombre, me cago en Dios, tío, a primeira vez que saí despois de facer ese programa Rúa, eu pasei no mal, tío, por si... Porque ten paranoias, tío, porque cando te chegan 10 mensaxes desexándoche a morte e dicindo sabemos onde vives, vamos a por ti, sales a rúa acojonado, tío. Al final salimos acojonados por un puto chiste de mierda que non sería gracioso, pero era unha gilipollez. E iso non se pode permitir. Eu acabei moi encantado co tema, tío. Hostia, de verdad. Tío. É que, hostia, eu non sabía, En plan de que... Sí. Porque eu isto faleino tamén con Pablo, con Meixide, con Pablo Meixe. Sí. Falamos deste tema. El tamén sofreu, bueno, el tamén soltou un chiste máis gordo, pero moito máis gordo. Tuvo as súas vainas. Pero falamos deste tema, eu non sabía que ti tamén levaras amenazas de morte de... Sí, e joder, foron a locura, o sea, foron a puta locura, e insultos e o sea, varias asociacións pedindo o noso despido, que joder, eu entendo que, sabes, que foi un chiste que, oye, eso totalmente desafortunado, tal, pero joder, que hai 50 familias vivindo dese programa, sabes, o sea, que tampouco podes despedir a xente así como así, tío, e foron días complicados e tampouco, eu creo que se sobredimensionou todo dunha forma que non, totalmente. Que espero que non volva a pasar, o sea, non no noso programa, que non volva a pasar en xeral, joder, non se pode ir así a cabeza, sabes, pero bueno. Non sei. Toxicidade afuera, mala vibra afuera, Totalmente, tío. Hostia, madre mía, como está a puta xente. Sí, está moi mal. Bueno, como se che dou por metértelo en Twitch? Pois a min gusta moito comunicar, o sea, gusta moito, pois, joder, como todos os que estamos en Twitch, pois, falar da vida e reaccionar a cousas e crear contido, basicamente. E Twitch, joder, cumple todo... Aparte son un pouco vago, entón cumple todo o que preciso, porque para facer vídeos en YouTube, non sei se ti has feito moitos vídeos en YouTube, pero é un coñazo, non sí, creo che ben. É un coñazo. Entón, no tempo que gastas para facer un vídeo en YouTube, faz 6 directos en Twitch. Entón, tendo Twitch Studio, que é super intuitivo, e podendo facer contido dun xeito tan fácil, e ademais tan conectado ca xente, porque ti ves un comentario agora mesmo e podes responder, ou cando queiras. E iso en YouTube non pode ser. Entón, digamos que para min Twitch eu estou a topísimo porque me parece o futuro. O sea, parece un futuro do audiovisual en xeral. Non sei se vai ser Twitch ou unha plataforma parecida, pero non sei, é que ten o mellor de todo. Sí, totalmente. E aparte tamén che pon unha gilipollez no comentario, bloquealo, tomar polo cu e outra cousa, o sea, é que é super guai. É que a mí parece super maravilloso esta plataforma. É increíble, tío, para mí é... Hostia, que ten o mellor de todas as plataformas. A mí é que me encanta, fora coñas. E penso que vai ser o futuro. Eu tamén, a verdade é que a mí pareceme, o sea, é o que dis ti, méteste, colles, faz o rollo, tal, falas ca xente, pasas a tarde, sí, xojas, falas co outro, conoces a xente nova, tal. A mí parece genial, tío. A mí parece moi genial, tío. Non me extraña que este comendo a YouTube tamén hasta. Tuve un debate onte no meu Twitch sobre iso, que había xente que dicía que non, que YouTube vai aguantar, tal. Eu creo que o YouTube espabilou ou está mortísimo. Totalmente. Isto está o papando. A parte que ti aquí podes facer o que che sale dos collóns. Entre comillas, pero sigue. Pero podes facer o que ti queiras, o sea, a ver, non podes poñer música de xente e tal, bueno, vale, bien, pero a nivel de crear contido, joder, que podes facer o que queiras, o sea, un solo clic, podes reaccionar a algo, podes falar ti, podes xogar a algo, o sea, que podes facer o que ti queiras, tío. É que lle dá por saco a YouTube 20 veces, o sea, non hai nivel, non hai comparación. Totalmente. É que a mí parece... Joder, a mí mola máis o feedback que che dá, sabes, así instantáneo. En plan, tío, é que non sei canto, tal. Mola un huevo, a mí mola, encántame. É que Twitch, unha noite en Twitch é como sair cos colegas que nunca sabes o que vai a pasar, tío. Porque ao mellor estás falando con alguén, pasanche un clip de non sei que, reaccionas a ese clip, de repente enganches con outra cousa, bueno,
É a hostia, tío. É O sea, que eu... hostia. É cando tes unha comunidade, porque, bueno, ti xa tes unha comunidade tamén ben formada e tal, de xente xa que che ve e tal, e cando tes esa comunidade xa cerrada de que xa che... Ei, xa tes como unha historia xuntos. Sí, comentaba outro día cun colega do curro que está moi guai porque ao final é como unha especie de, sí, de grupo de colegas virtuais que como que tedes xa uns chistes comuns, o sea, ti fas un chiste e toda a xente vai a pillar, sabes? E é xente que non te coñece realmente en persoa, pero xa aprenderon a falar como a ti ou tedes un código común, está moi guai, tío. É Que que é unha plataforma de hostia. a mí é eso que me parece super maravilloso. O sea, que Totalmente, hostia, tío. Joder. Totalmente. Bueno, supoño que opinarás ben, pero hostia, tío, o que a comunidade que está formando en Galicia de Twitch. Moi boa. Moi boa, tío. É para estar orgullosos, O sea, é para estar orgullosos porque a min pareceme unha comunidade super sana, tío. Que, joder, está moi ben. A ver, tamén dicir que tamén Twitter era sano o primeiro, mira no que rematou, Bueno, pero... Twitter. O sea, os inicios sempre son bonitos, pero bueno, esperemos que siga mantendo, porque a verdade é que é unha comunidade super boa e super sana e joder, é que estou encantado. Eu igual, tío. A min pareceme... A min era inimaginable ter 10 espectadores. Sabes? Xuro, en Gallego, diste... Sí. Ter 5. Sabes? O sea... Sí. Diste, vale, que hai moitos gallegos, e hai chavales gallegos e gallegas e tal, pero aquí era imaginar, cando vin o teu rollo de que chegaches case a 100, casi, pero no. Ese casi, pero é 100, tío, chegarás, tío, chegarás. Pero bueno, hai que ir á reclamación da nota, joder. hai que mirar o bar ese día, que non sei eu se alguén se metería... Aparte non contabiliza ben esa merda, Se cho dixo. No, non me digas. Sí. No, posiblemente o mellor chegaches e non contabiliza ben. Cago la puta. No, porque eu tiñome a veces fijado xa cando había menos ou tal, 25, e pois máximo de 22, sabes? Entón, ti non te preocupes, chegaches. No. O importante é que vayamos todos facendo que nos guste e medrando e xa está. Pero que me sabes que dixen, hostia, tío, como arrasa. Sabes, dixen, é que ti sabes, é que motiveime eu solo, sabes, cando vin o rollo dixen, me cago en tiola, tío. É que se puede, joder, se puede, hostia. Entonces, vamos a demostrar que se pode, a ver. O que me molou é que estabas ti en directo, estabas con 60 ou por aí, estaba o Telejaita con 40, con 30, eu estaba con outros 30, ou outro tal, e diste, me cago en tiola. Que hai máis, aí xa hai máis de 100, tío. Sabes, o sea, e diste, que puta locura é esta, tío? É unha animalada, tío. E ves outros jogando ao LOL, ves outros jogando... Está moi guai. Está moi guai. E, joder, tampouco levamos tanto tempo ningún de nós. O sea, bueno, non sei canto levas ti, pero non é moitos meses. Non. Eu levo... A ver, porque eu empecé na cuarentena a facer o gilipollas. Comenzamos. A facer o gilipollas de... Estaba co Call of Duty Mobile e falaba en castelán. O sea, falaba en castelán. Falaba. Tal, porque non falaba con ninguén. Pero era o típico. Estabas aí e enchános uns collóns e dixen eu, non, vou falar en gallego que me queira ver que me vexa. E aí... Sí, señor. E dixen, por que... Non, está guai. É que como te sentes cómodo. A mellor, joder, a min o que me gustaría que dentro de 6 ou meses, ou, bueno, 6 meses igual cantarse, pero dentro de un ano ou 2 anos, que haxa xente aquí que estea falando contigo, que fale en galego e que teña, xa non que estea loitando por chegar aos 100, que estea loitando por chegar aos 1000 ou aos 2000. Totalmente. Sería a puta hostia. É o día, xuruche. Ora disme ti, ou dime o Miguel que está por aí, ou dime calquera destes que están aquí na comunidade gallega, ou Orgullo Galego, que Orgullo Galego tamén lle vai de puta madre. Pero bueno, se teña unha base da hostia tamén detrás, o sea que o sea, hai no que dicir aí. Entonces, xa outro nivel, pero hostia, a min dime eles, estamos vivindo desto. Hostia. É pa min como se fora pa min. Sí, é unha victoria moral, o sea, evidentemente. Porque diste, a min que é que ahora vesme ti, non, vou me dedicar plenamente a Twitch porque me dá para vivir. E dixen, hostia, tío. Olé, tío. Eu quito o sobreiro e pa diante, é pa Andorra. É pa Andorra, tomar polo cu, efectivamente, xa estou mirando un chalé ali. Non, o sea, sí, está guai, joder, e pouco a pouco eu creo que a comunidade pode ir medrando sen problema ningún e a ver, o sea, é a mítica cousa que está empezando e nunca sabes onde vai a rematar, pero
pero esperemos que de momento pinta ben. Bueno, si vas para Andorra, si un día chegamos a ir os dous, Sí, hombre. avísame, pillamos unha parcela os dous, sabes? Facemos unha casa cada Sí, un, xa, veciños aí e tal. facemos cousas xuntos, xa o mítico. Montamos un badminton. Claro, joder. cousas de ricos, joder, cousas de... Claro, un badminton pero con pelota de ouro e así. Correcto, Está guai. cun 10% de impuestos podémoslo permitir. Aquí, Sí, hombre. cunha pelota de plata, pero ali xa podemos ir a pelota de ouro xa. O sea, xa saiu Andorra, xa de aí, xa saiu Andorra. Andorra nestes días sale moito, sí. É que- Sale moito e entra moita xente en Andorra É estes que días. tes uns seguidores moi cabróns, porque onte colleu, Non me digas. viñeron, por certo, onte viñeron aquí e díxome, mañán pregúntalle sobre o tema Andorra, que está moi rayado, está moi rayado. Está moi rayado, non? Non sei, non sei que falas ti con esta xente. Hostia, pues non me acordo, tío. Pois sobre o tema Andorra nada, o sea, o que dixen que, joder, eu espero que, evidentemente a mí nunca me vai a pasar, pero espero que se algún día estuvera nesa situación ter suficientemente a cabeza amoblada para quedar aquí, é todo o que digo. Bueno, a opinión é que, para min, que fagan que salga dos collóns. Se quere marchar, marcha, eu que sei, eu... É un tema moi complicado tamén, É que é jodido. É un tema jodido, É un tema jodido, date de conta que vale, que cobras 4 millóns de euros e que con 2 millóns de euros vives. Hostia, vives, me cago en diola, que carallo se vives. Que é o que dice aí, vai, que a min quítame o 50% e vivo de puta madre. Vive de puta madre. Pero eu que é un sei. tema moi complicado. A ver, eu se te digo, se todo o mundo que é rico marcha deste país, cando te poñes enfermo a ver que pasa, ou a ver como ou ver as estradas, ou a ver a educación. O sea, a mí pareceme que, bueno, se todo o mundo fai así, bueno, invito-vos a imaginar o mundo que nos quedaría en España e no mundo en xeral. Pero bueno, entendo que o ser humano tamén é, bueno, egoísta, tens que mirar polo teu, nunca sabes o que vai a durar a tua carreira en YouTube. Bueno, é moi complicado. Tamén hai miles de empresas que non tributan en España e a ninguén lle importa unha mierda, porque Netflix non paga unha puta mierda en España e todos estamos vendo Netflix tan contentos e ningún nos sentimos culpables nin responsables de facer iso. Entón, bueno, é un tema complicado. É que Amazon creo que está en Irlanda, non? Está en uns servidores en E Irlanda Amazon... ou por aí, o sea... Sí, realmente nós somos como medio cómplices tamén. Debe usar ninguna palabra xa. Entón, bueno, é complicado, macho. É que se nos poñemos mirar así, é que de feito escoitei a un youtuber tamén que estaba en Andorra e claro, dicía que estaba ali, bueno, porque despois se enamorouse dunha andorrana e xa quedou ali, entón está, bueno, jiji, cada un que diga misa, pero é dixo que estaba ali porque tiña o objetivo de comprarlle unha casa a súa nai. Entonces dixo, bueno, pues ole por ele era un youtuber famoso que... Sí, chámase Corbacho, creo que é. Un tipo... E sin estar en Andorra non lle dá para comprar unha casa a súa nai? Non sei. O tipo ten un Lambo, creo que ten, o sea que con un Lambo xa lle podes comprar unha casa. A ver, eu non sei cal é o nivel de importancia na súa vida, pero se prefiro máis o Lambo que a casa de súa nai, pois bueno, non sabrá. Claro. Sabrá. Claro, a ver, eu aí... Cada un ten prioridades. Eu cando dixen, bueno, despois investiguei porque dixo, quen é este fulano? Veas ao Instagram, sale, eu creo que ten un Lambo, ten un pepino destos da hostia, pero un coche de máis de 100.000 euros. E me cago en diola. Hai pisos por menos, Hostia. Sobre todo en Camariñas que compras un edificio inteiro, Claro, pues entonces Corbacho, que se chamaba, pues Corbacho, vende o Lambo, tío. Hostia, tío, eu flipei con eso, tío. Cada un pon as cousas que quere. Correcto. Bueno, tamén me preguntaron os teus seguidores, isto teño aquí anotado, que che pasa ca túa conexión a internet? Toto carallo, tío, teño internet de merda. Xa me vou ir cambiar esta semana porque estou xa, o sea, claro, estou chorando todos os días no meu stream porque é super frustrante, tío, que pesadilla. Dios, vai super lento, tío, o sea, que me das unha envidia de hostia no sentido de que, tío, vai todo fluido, tal, eu cando vexo estes streams vai todo super guai, é como que cabrón. Que ben lle vai. No, pero en plan ben, pero sí, o internet moi mal, xa pa semana nos cambiamos, pa semana vou ter PC novo e cambiarme de internet, o sea que isto vai ser a repera. A puta hostia, pero que tes fibra óptica aí, non?
teño fibra, joder, pero non sei que pasa, o sea, vaime super mal. Despois tamén é verdad que teño ordenador por wifi porque teño o router abaixo, entón algo sempre se perde. Mío. Tuve que comprar un cable de 20 metros para enganchalo hasta aquí, bueno, un follón de cojones. Pero bueno, problemas do rural e problemas da vida. Estás no rural, hostia. Claro, como te podes imaginar, pois é complicado. Bueno, aquí a estrada tampouco é que sea aquí, falo como se vivira no centro da Coruña, sabes? O sea, sí, quitando as grandes cidades, o resto é todo rural, o sea, a verdade. é todo rural. É o PC que estremes? Con portátil ou con... Termino con portátil, tío, de fai 5 anos que me valeu 300 euros, que te podes imaginar, un Intel i3, unha puta mierda como un piano. Sí, o sea, de feito, moitas veces pásame, estou eu streameando e alguén me manda pues, un tweet con un vídeo ou algo así, en plan, eu encantado de velo, pero é que non podo. O sea, cando me cargue o vídeo, xa estamos en mañán. Entón, bueno, é bastante limitado. I feel you, bro, porque eu hasta fai un mes rezaba porque... A ver, eu sou moi friki, Eu o que teño todo montado, xa tiña montado antes de streamear. O sea que a miña base de operacións aquí con doble pantalla, PC e todo tal, isto xa o tiña de antes. Entonces, o meu PC xa tiña moitos anos. A veces rezaba porque non me deixara tirado aquí falando contigo. Aparte, cando estaba falando así, estaba streameando, empezaba a meter, pero pensaba que iba a despegar. Empezaba e dixo... Mi madre querida. E rezaba porque non digo, tío, isto reventa todo e imos tomar todos polo cu. Ora xa teño todo novo, entón o sea que non hai puto fallo agora. Agora sí que sí. Agora sí que sí. Pero bueno. É un alivio, é un alivio. Ten que ser a repera, vamos. Pois para semana xa... Aquí pediste a PC Componentes ou algo así? Pedino polo Corte Inglés, aí, como boa persona maior, que había unha ofertaza, vino un chollómetro, o sea, había un chollómetro xusto, un HP e tal, e nada, guai, a ver se me chega esta semana que ven, e pa'lante. Pois de puta madre, joder, pois xa veremos, ides ver o cambio de Brestoval. Se alguén viu o meu stream antiguamente vai flipar. Hostia, tío. Espero. A ver, é unha putada, é unha putada. É super frustrante, tío. É frustrante, porque ti queres facer cousas e non poder... Tío, é que... Hostia, que está todo en contra, tío. É que, claro, e depois ves a xente, joder, que fai eso, vídeos en castelán, que ten miles de seguidores, que lle vai todo como un tiro, en plan, eu estou loitando contra esta peña, é como se eu estou botando un partido contra Federer xogando ao tenis e eu estou sin raqueta, devolvendo as co pé, sabes? O sea, pegando unha patada a pelota. Ou manco. É que non hai forma. Ou manco, o sea, nada, e sin pernas tamén, o sea, que non hai forma de competir así. O sea, así non hai quen faga nada. Pero bueno, o sea, é que eu enténdote perfectamente porque vivín esa situación e... É complicado, sí. De feito, eu tiña a webcam antes, tiña co móvil. Sí, mítica. Tiña o móvil conectado ao PC, entonces usaba o de webcam. Eso xa me limitaba a estar sin móvil. Claro, en follón. Claro, eso pasa de Telejairo tamén, que amito moito con ele, en plan, se está co móvil non pode responder WhatsApp, se responde WhatsApp non está ca cámara, bueno, un descojone da hostia. Puta, bueno. Bueno, quero tamén preguntarche, que isto pregunto ya todo que é así rollo figura pública a nivel galega e tal, como levas ser unha figura pública, como se tu veches unha anécdota así en plan pola calle curiosa ou... A ver. Bueno, a ver, pasoume unha vez cando fora o Land Rover, pero, o sea, daquela ainda non era nada, pero cando fora o Land Rover que tería a Conca de Leite a Roberto Vilar por riba, que acórdome de a semana seguinte ou aos poucos días ir ao súper a comprar cousas, joder, e nunca me sentín tan observado como ese día comprando un cartón de leite. O sea, estaba eu comprando un cartón de leite e estaba todo o día mirando para min, rollo, mira, aí estaba comprando leite e tal, e pedírame unha foto e todo ali co briquet de leite na man e, bueno, un follón da hostia. E a semana seguinte, saíra por Santa Comba e houve dous camareiros que me invitaron a un colacao. Un colacao. Eu en plan, no, joder, gustaríame unha cerveza. No, pero douche colacao tamén. E nada, tengo que beber o colacao e a cerveza. Eso é real, o do colacao. No, te lo juro por mi madre. O sea, aparte pasounos en dous bares diferentes. O sea, de sair por Santa Comba, a semana seguinte, estar no Land Rover e os dous camareros víronme e eran en plan, hostia, o do leite, toma un colacao, joder. E en plan, no, home, non quero un colacao, son as 12:30 da noite, quero unha cerveza. No, home, no, que che pago o colacao. Bueno, pues trago o colacao para aquí, xa o beberemos.
e nada. Así foi. A xente é unha cabrona de carallo, tío. É a hostia, macho. Pero bueno, mentre sen así coñas por ben, eu encantado. É como levas tamén a nivel emocional o tema de haters e bueno, que che digan palabras bonitas tamén. Como levas ti a nivel emocional? No, ahora levo ben, teño que recoñecer que cando empecé fai anos, pues non o levaba moi ben, a verdade, o sea, levaba tirando a mal. O sea, o mítico de que tes 10 comentarios positivos e un negativo e é como me cago na puta. ¿Sabes? Pero bueno, ao final aprendes a vivir con iso. O sea, eu acórdome que pasara tamén moi mal ao inicio no Malicia Noticias, porque unha cousa é que critiquen os meus vídeos, que os fago eu, o sea, e outra cousa é que critiquen o programa, porque xa é máis complicado, porque é un traballo de moitas persoas, entón, sabes, como que che doi por todos, e tamén hai unha serie de condicionantes que a xente non o sabe, e criticase moito sen saber, entón, levaba mal. Pero bueno, ahora levo ben, o sea, vexo críticas, pois bueno, moitas veces vexo críticas por Twitter, doulle un fab e tan contento, e poño jaja, XD, gracias, que sei. Non as levo mal agora e espero seguir as levando ben, porque senón non podes dedicarte a isto. O sea, eso, no mundo no que vivimos, que a educación que hai, non te podes dedicar a isto ni de broma. Non, é que de feito, a ver, o tema de estar detrás da pantalla sí. É como que hinches máis o peito. Porque diste, bueno, total, non me conoce, non sei que, non sei canto. Pero si, se queres estar aquí, facer estas cousas, tens que ter unha mentalidade moi fuerte, creo eu. Sí, non, senón non aguantas. É que senón non aguantas. Eu teño varios amigos que se dedicaban a isto e ao final deixárono porque non... E había un que lleva moi ben, tío. Non vou dicir o nome por se acaso non lle mola, pero era un que, joder, que tiña miles de seguidores e estaba guai e dixo, non me compensa, tío. O sea, deixo porque recibía críticas e dixo, mira, para que vou estar aquí eu? E é así. É así. Pois fíjate, fíjate, o sea, alguén que estaba indo de puta madre, tal, non sei que, pois é o que é eso, tío. Por non... É que hai que ter moito cuidado que se di, porque a veces eu tamén creo que a xente pensa que os que nos poñemos aquí dando a cara do outro lado da cámara como que somos máquinas e non temos sentimentos, sabes, dá igual, poño jaja, imbécil, non sei que, como se dera igual e... Eu que sei, hai xente que lle afecta, de verdade, entón hai que ter cuidado. Pero bueno. Sí, de feito aí houve un fulano aí atrás que suicidou. O sea, aquí en Twitch. O sea, se non jodas, non sabía. Sí, foi un tipo que colleu e empezaron a poñer no chat, o tipo se quitaba super depresión a tope, choraba casi todos os streams e tal. Empezaron a poñer kill yourself, o sea, mátate, e matouse. Pois aí o tes, que bonita sociedade nos queda. Sabes, eso faite pensar, tío. Sabes, faite pensar moitísimo. Cando vi a noticia dixen, me cago en Dios, tío. Había un episodio de Black Mirror tamén que estaba basado en iso, nos comentarios, sabes cal che digo, non? E, bueno, pues, bueno, asusta un pouco a veces, pero, bueno, hai que estar un pouco por riba diso porque senón non vives. Non, olvídate, olvídate. A min isto, quero dicir, un comentario que che van aquí, que che di, eu que sei, José María _53, diche, eres un fillo de puta. Moi ben. De feito, bueno, porque eu tiña aí uns moderadores que son os fillos de... Son peores. Son uns cabróns. De feito, son superdictadores. A mínima que salta algún, eu que lle estou respondendo, porque a mí gusta moito seguir o rollo. Se teño tempo, se teño tempo, sigo yo. De feito, antes meteuse un aquí e díxome, me voy a cagar en la tumba de tu abuela muerta, cousa así, non? Venga, ole. Entonces, dixo, jaja, non tal, e seguín yo, pois espero que cagues ben, que che sente ben, que poder ser que sea gotelé, para que pringue mellor e tal. Pero bueno, xa está bloqueado, sí, pero bueno, sí. Ese tipo de peña está mal, o sea, non se pode facer caso. Pero así, é distinto. Tío, te parece normal poñer eso, tío, por favor, o sea, que a xente está... En que puto mundo vives, tío? O sea... Hostia, está moi fuerte, alucino que che puxeran iso, chaval. Sí. Que eso está denunciable, tío, non me jodas. Aparte, aquí en Twitch, a ver, ti cheiralos. Porque se che ven 3 ou 4 follows así seguidos, ping. Algo raro pasa. Entonces, se ves o nick en plan, ou un que era pito lechoso, algo así, sabes? Sí, xa. Porque se alguén que se pon pito lechoso, o mellor non é, claro, máis racional, claro. Entonces, diste, bueno, a ver, porque pode ser pito lechoso, é totalmente respetable, xente. Se vos quedes poñer pito lechoso, non hai problema. Non hai puto fallo. Eu vou seguir querendo igual. Pero
xa empeza, é outro que ves que Non inspira ten confianza. xa ves outro que ten outro nick así, cando empezan a falar, xa diste, estes veñen ao que veñen. Entón xa non lle das tregua. Hai que pasar. Cordero de Dios. Bueno, quería che preguntar tamén se eres festeiro. Eu penso que sí. Sí, no, sí que son. O sea, a ver, tampouco son super juergas, o sea, digamos que estándar, normal, o sea, gustaba moito polos verans ir de verbenas e polo inverno e polo outono, pues, ir a discotecas. E, bueno, sí que me gustaba, a verdad, e toca mo carallo non poder ir agora, pero, bueno, sí, Estás... era moito de sair, a verdad, pero, bueno. O sea, tampouco saía 3 días á semana, o sea, saía un, ou a veces 2, pero ou a veces ningún. Pero, bueno, eso, que sí que me gustaba. Está guai, joder. A ver, é que o salir de festa... Ben, Cago en Diola, ti. Cago na puta. O felices que éramos. E non o sabíamos, tío. Cago en Dios. Ímonos emocionar, Cago na puta. Mira, eu teño unha cousiña da gente que te conoce moi ben. Bueno, me cago. Non o vou dicir. Non vou dicir nin o que é. Vale. Non vou dicir o que é. Se te digo a verdade, non sei nin quen é. Hostia. Sí. Houve un intermediario polo medio que me veu dicindo, cando veu que te iba a traer aquí, díxome unha cousiña aí dunha dorna. Unha dorna? Unha varias, tío. O sea, non sei, unha dorna. Pero unha dorna que pero tuvo que se fai 3 anos ou así. Bueno. Creo que xa sei. Cando acabei dormindo na porta do edificio. Non sabe. Eu non quería dicir nada. A min díxome... Pero digo eu, joder, non pasa nada. Vale, porque eu dixo... Hostia, como chegarías ti hasta aí, chaval? Hostia, como cojones... Fua, chaval, que locura, tío. Hostia, alucino que entere. Fua, que locura. Que conste que eu levome con moitísima peña. Levome con moita xente tal. Sí, eu diversa. Non o sabía. A min cando me chegou esta persona dime: hostia, levas a Brais? Pois fálalle desto, porque eu sei isto, porque conoso a esta xente. Fua, que cuidado hai que ter na vida, chaval. Cordero, estuvo ten estado contigo o sea, en persona. Esta persona ten estado contigo en persona, o sea, sí. entonces díxome, coméntalle que lle pasou nunha dorna tal, que estaba esa persona tamén aí. Amigo, vaya. Entonces, claro, eu dixe, vale, eu coméntolle. Obviamente, xe vou ocultar a túa privacidade, porque xa mo dixo. Joder, non digas que son eu, tá? Tranquilo. Entonces... No, o sea, non sei se refiren a iso, pero sí, o sea, foi unha vez era a historia esa, non? Sí, algo así, algo de cheas. Sí, o sea, a mítica, a ver, foi na Dorna que nós estábamos no piso dun colega que era pre-covid, o sea, daquela aí nos podíamos juntar e dormir todos xuntos e estaba guai, éramos 15 nun piso a dormir na festa, bueno, a puta hostia, que se botas esas festas. Dormindo no chan aí, bueno, un follón da hostia. Iso é o mellor, esas son as mellores. Son as mellores festas, tío, porque éramos como 15 dormindo nese piso, era unha puta locura. E nada, debían ser as 6 da mañán, ou así, a verdade que non me acordo. E o 7, eu que sei, non sei qual era por aí. E nada, o sea, eu xa estaba cansado, pois xa empezamos a ver pronto, tal, e fun pa casa. Pero había como 1,5 km desde a casa o sea, desde a festa hasta a casa. E nada, chegamos á casa, mal como puidemos, e resulta que non pilláramos as putas chaves, e non tiñamos xeito de entrar. E nada, empezamos a esperar por él e dixe, mira, queden polo cu, tío, durmo aquí na entrada. Había como, o sea, a porta principal estaba aberta, entrabas, había a mítica rampa para cadeiras de rodas e dixen, eu durmo aquí máis a gusto que a Dios. E nada, e dormiña ali un par de horas até que chegou un colega máis mamau que a min e nos abriu. E sei que pasaban xente maior que a mellor iba a comprar o pan ás 8 e pico e vían e dicían, joder, como estás, chaval? Como está o país? Sí. Mira, pai, este drogado perdido, por Dios. Podes saber en que ano foi? Acordaste en que ano foi? Fará 3 anos, ou mellor. Fai 3 anos. Vale, pois exactamente por casi batemos. Non me jodas. Porque eu estuve con esa persona ese mismo ano.
Hostia, en serio? O mesmo grupo. Joder. Entonces, cando mo dixen, hostia, fai 3 anos, tío. 2017, non falamos, o sea, Sí, por aí sería, sí, por aí, non sei exactamente, pero... Pois, tal cual. Eu estaba aí, estaba igual que ti, o sea, ti tranquilo. É adorna, tío, no, eu, vamos, cero fallos, é unha festa. Ti imagínate o que pode ser a vida, que ao mellor sí que estuvemos, o sea, quero dicir, ao mellor, quero dicir, estuvemos así, ao mellor eu non sabía nin... Evidentemente. O sea, ao mellor estuvemos falando incluso e pásame un hielo, non sei que tal, bebemos un cubata e sabe, quen non sabe? Quen non sabe, Dios? Mira, eu en serio, cando bebo, eu falo moito, xa de por sí, falo, son un puto moto falando. Cando bebo, falo máis. Caeu Brais. Ou caín eu? Caeu Brais. Espera. Tum. Caeu el. Vale, a pesar que quereu. A ver se volve a meter. No. Volve. Tranquilo que volve, que ainda lle dá tempo. Dalle tempo a volver a entrar. Tranquilos. Aí está. Que tal? Ai, coño, perdona, tío. Nada. Que se me foi. Nada. Sí. Nada de ser eso, que falo como unha moto. Dunha vez eu fixen a carreira en Lugo e cando eu, levábame cun un que estudiaba comigo, era xogador do Lugo. Era así cun xogador do Deportivo. Por aí e tal, non? E dunha vez estaba Héctor Font, un xogador que estuvo no Villarreal e tal. Sí, sei quen é. Pablo Inso, pode ser. Tamén. Non sei, sí, creo que eran les dous. Pois eu sí que os conocía. Pero ele cando mos presentou, eu iba tan cheo, pois estuve ali falando con ele, poñendo podre ao Deportivo, indo por riba. Eu son do Deportivo. Pero estaba poñendo podres. E dixe, sí, ele dixeme, sí, yo soy eu, sí. Estas cosas pasan, mami, está ben, joder. Pois cando me digan eu que sei, tío. Bueno, pois vamos saltar a rollo das preguntas. Porque ti marchas, non? Sí, nun rato, a ver, podo aguantar un pelín, pero bueno. O sea que estamos guai e tal, o que pasa é que, eu que sei, a xente, non sei. Sí, ás 12 ou así, sin problema. Vale. 5, eu que sei, non te preocupes. Vale, pois teño esas preguntas que me fixaron en Instagram, que a verdade que che bombardearon. Que puto flipas. Bueno, a primeira diche Adrián, vaste casar? Ou te has pensado? A min gustaríame no futuro, verdad? Non agora, ni moito menos, pero con 33 ou así, sí que me gustaría casarme, sí. Invítasme. Sí, hombre, por favor. Perfecto. Claro, joder, faltaría máis. Rascando invitacións a bodas. Sí, por favor. Aí está, eu espero. Invitadísimo. Está grabado, Sí, hombre, saca clip. Bueno, pois agora vamos con Almudena. Almudena fixo a hostia de preguntas, así que algunha vez enviaches nudes por WhatsApp? Nos últimos 2 anos non. Eu retíñome este período de tempo. Vale, fixeches algún trío? Non. Gustaríache? Esta é a miña. Tampouco creo que me gustaría, a verdad. O sea, non sei, eu xa bastante teño cunha persoa como para ter dúas. É correcto. Entón, eu non son moi fan. Demasiado traballo, Mellor facer unha cousa ben que dúas mal. É que tal cual, tío. Sé tu propio jefe, chavales. Mandaches algún WhatsApp borracho do que te arrepintes? Sí, hombre, que non. Esa é básica. Eso é todo o mundo. Tes algunha fantasía sexual sin cumplir? No, a verdade que non. O sea, non sei. Que eu sepa, non. Home, non sei. Estar con amigos, ao mellor estaría ben, pero... pero non sei por que xe que non. É que non teño fantasías. O sea, está intentando buscar algunha, pero non teño nada. Almo, eu tampouco, se che caso. O sea, non... Home, que sei, no cuarto de baño dun avión, ao mellor. Algo así, algo en público potente, digo. Pornhub ou Xvideos? Antes de que respondas, xa vin esta resposta en Hai Cuarentena. Estaba eu aí. Estabas ti, por ali? Sí, estaba por aí. De feito, eu era o que facía as preguntas máis jodidas. Hostia, que cabrón.
Pues nada, eso, que Xvideos é máis del pueblo, o sea, Pornhub é máis elitista. Totalmente. Eu estou Sí. totalmente de acuerdo. Estou totalmente de acuerdo. Sí, sí, tío. Se tiveres o poder da invisibilidade, espiarías a alguén? Eu creo que hai cousas que é mellor non saber, tío. O sea, eu creo que non espiaría a ninguén. Cando non sabes algo, normalmente é mellor que non sepas. Entón, non creo que espiaría a ninguén. Sí, é mellor quedar na casa, non É mellor non saber, tío, sácate de aí. A ignorancia é boa tamén, A veces é unha gran aliada. A veces sí. Que opinas de infidelidade? Hostia. Non me gusta. O sea, non... Parece moi mal. O sea, parece moi mal e evidentemente estás nunha relación aberta non é infidelidade, pero se estás nunha relación pechada parece unha falta de respeto brutal e non sei, a mí non me... Vamos, no. Pizza con ou sen piña? Sen, joder, con piña parece unha aberración, tío. Sinto moito, creo que ti és con, estou te vendo, pero... No, tío, no. No, tío, no. O postre cómese despois, joder, a piña vai despois, tío, me da igual. Non se pode poñer na pizza, tío. Por favor. Sí, o sea, que cada un coma como queira, evidentemente, pero eu non... No. E por aí... Pizza con piña, tío, sí, que cabrón. Sí. Son moi pro... O sea, justame o contraste. Sí, sí, Dios. Totalmente. Que máis? Se foras un can, que raza de can serías? Pero xente que lle pasa na cabeza, tío. Xente que... Hostia, pois eu que sei, tío. Eu sería un palleiro. Fijo. Ti serías un palleiro. O típico palleiro que vive 25 anos. Mitiquísimo. Home, non sei, tío. Pois eu creo que sería o mítico Yorsai este que teño super consentido que, sabes, porque viven como dios, tío, o sea, non fan nada, ti danlles de comer, limpan o pelo, non sei que, tal, duchita, viven como dios os cans, tío. Así que un desos. Boa reflexión, é verdad. É que, hostia, viven moi ben, tío, joder. Hostia, que viven de puta madre esos cabróns. Aparte, co chichito e todo, sabes? Hostia, tío, joder, que vida. Quen fose Yorsai, tío? Joder. Alguna vez fixeches algo ilegal? No caso de ser afirmativa, a resposta que foi o que fixeches? Se pode contar, claro, obviamente. Sí, a ver, estábamos un día nun descampado e matamos unha persoa. E entón, que van a tocar de normalidade. Hasta aquí todo normal. Nah, a ver, pues non sei, algo ilegal. Pues porque sí, joder, eu que sei. Pues como todo, Dios, ao final na vida se te paras a pensar faz tantas cousas ilegais. O sea, sempre que ves unha serie que non sexa nunha plataforma oficial é ilegal, se ves un partido de fútbol pirata ilegal, o sea, que sei, tío, pues demasiadas cousas, tío, non te sabría dicir. Brais do Val cancelado. Piratea todo. Molaba. Consideraste unha persoa superficial? Unha persoa superficial? Pua. En canto que? En canto a relación ou en canto a, non sei, así, a libre albedrío? Aquí non especifica. Home, eu quero pensar que non, verdade. O sea, quero pensar que non, pero bueno. Non sei. É complicado falar do mesmo, eu quero pensar que non. Sí, é que esa pregunta costa responder. Cal foi a túa peor experiencia sexual? A peor é non ter experiencia sexual. Esa é a peor experiencia sexual é non ter experiencia sexual. Estar... eu que sei, tío. Estar moito tempo sin follar é a peor experiencia sexual. Sí, eu penso que tamén. Peor que eso, tío. Que foi o último que buscaches en Google? O último que busquei en Google? Pues miro aquí, a verdade que non puta idea. Morenas en tu zona? Non sei. Real Academia Galega. Unha palabra que non sabía. Bueno, estamos con Esther aquí ahora mismo. Cal é o disfraz máis ridículo que levaches? Buah, onde Joker que collí unhas pinturas e empecé a facelo super mal e máis que Joker parecía non sei, tío, unha drag queen seguramente, ou non sei. Non se correspondía eso co Joker. O sea, ti víasme e dicías, és de todo menos o Joker. O sea, non sei que és, pero Joker non. Así que seguramente fose o día que máis ridículo foi un disfrazado. Hostia puta. Eu creo que hai moitísima xente. Houve un boom de Jokers aí atrás que era animada.
Hostia, tío. Alguna vez estiveches con alguén para olvidar a outra persoa? Hostia. Hostia, estamos aquí reflexionando por a vida. Hostia. Home, posiblemente, cando fose máis novo e tal, pero bueno, consello para, o sea, aproveito para decir que non o fagades porque é super injusto para outra persoa e tampouco os vai ir ben a vos a nivel emocional, así que eso nunca é unha solución. Pero supoño que sí, home, por non sei, con 17, 18 anos, pues seguramente. O sea, seguramente. Posiblemente. Eu sei, a ver, estou pensando tamén. É que a medida que está... É que son complicadas, tío. Cando foi a última vez que mentiches? Eu que sei, tío. Non sei, ni idea. Nas entrevistas, supoño, non sei. É todo mentira, é toda unha É simulación. todo mentira. Hostia, pois non o sei, tío, é verdad. Non son moito de mentir, pero non sei, ni idea. Están todos aí, en este stream, nesta entrevista. Que cabróns. Ai, que non, joder. Que cabróns. Se poderes pedir un desexo, cal sería? Que pase pronto o coronavirus e que a miña familia estea ben, de saúde e xa está. O sea, non... Eu creo que agora é o deseo máis solicitado. Non son moi original en este tema. De feito, Brais e máis eu non sabedes, vou vos dar agora a premisa aquí. Estamos buscando as 7 bolas de dragón para embocar a Shenron. Brais, o micro. Perdón, non sei que está pasando. A ver. Hola. Hola. Seguindo. Enchufa, vuelve a enchufar, si eso. Ahora non se escoita. Vale, por Dios. Ahora sí. Todo ben? Vale, non toco nada. Vale. Sí, ahora perfecto. Sí. Vale, perdón. No, foi agora que empezou. Xa estaba aí. Sí, a veces pasa, non me preguntes. Xa estaría a xente dicindo, hostia, o micro, tío! No, é que empezou, acabo de ler ahora, empezou micro, empezou a min agora. Vale. Chegou vos antes a vos que a min. Como carallo pasou isto? Baixa de Twitch. Cal é o teu límite no sexo? Tío, a preguntar ao carallo do Instagram, eu que sei, tío. A mía son 3 segundos. Se te refieres a eso... Hostia, que buena, tío. Joder, está é boa marca, Estou moi orgulloso de min, Hostia. Cuidado, Joder, que cabrón, tío. Hostia, ojalá. De un e medio que estaba antes, ahora 3, Hostia, de puta madre, tío. Joder, que cabrón, como te envidio. Xente, por favor. Teño que decir que me parece super sano que ahora a xente, o sea, que fagamos como o mítico meme este que había de unha tula de 3 centímetros, mi má, que cabrón, pedazo de tula. Eso está guai, tío. O sea, hai que evolucionar un pouco. Encántame. Que ten pequena e tal. Encanta. E aceptar os corpos e tal, e xa está. O sea, está ben que se poda... Encanta. Ese tipo de cosas están guai. Estou contigo, tío, que me encanta. Encántame ese meme, tío. Eso sabes eso quere dicir, sabes o que quere dicir eso, non? Sí, que ilustro. Que eu... Claro. Por eso me gusta ese meme. No, 2,5. 3, hostia, 3. Claro, que 3, bueno, 3 gente. Hostia. Que 3 son demasiado. Hostia, tremendo tanque aí, os pernos, madre mía de vida. Vaya K-47. Kalashnikov, polo menos, Me cago, que é o que máis che gusta dunha persoa? Pero para que, para ser amigos ou para ligar ou para que sea? É unha pregunta que te lá non hai contexto. Mira, para ser amigos. Que é o que máis che gusta dun... Para ser amigo, que diste, hostia, vou depositar a confianza aquí neste fulano. Pois sí, é unha persoa que sexa honesta e con sentido do humor tamén é importante, pero que se vexa que podes confiar nela. O sea, para mí o máis importante dunha amizade é que che pasa algo e podes contar a alguén sabendo que non vais sair daí se queres que non saia daí. O sea, poder confiar en alguén é básico. Eres feliz? Sí, non sei. É que, non sei, normal. É que para min a felicidade vai e ben. Nadie é feliz plenamente. É que é imposible, o sea, na vida non eres feliz plenamente, nin triste plenamente, o sea, digamos que hai unha serie de momentos, igual durante o día hai un momento que é feliz, outro que non, o sea, é moi complicado. O sea, que ninguén é feliz, nin é triste per se, o sea, é moi complicado. Sí, é que esta pregunta é moi jodida, moi jodida de responder. A xente que che diga, sí, son feliz. Non, en de coña. Normalmente non. Normalmente non. É feliz cando mira os primes, sí.
Eso sí, ves, efectivamente. Cando vexo os Price digo, joder, cago en la puta. Ese breve momento de vida son feliz. Sobre todo cando chega aí Twitch aí que di, hostia, tes esta pasta aí, hostia. Fua, cando vexo aí 20.000 euros ao mes, digo, joder, que guai, tío. Hostia, é que joder, é que é verdade, é que ti ahora, o sea, con 20.000 Sí, bueno, por aí, por aí. sei, é que eu ahora xa non sei que facer, tío. Eu ahora En que gastas os cartos? É sí, que xa hai tío. un momento que xa non hai pa máis, tío. O sea, que xa tes todo na vida, joder. Tío, que xa dixen, tío, de feito, non sei, de feito, vedes a Brais que é humilde, que está con ese mismo ordenador, podendo ter outro. E non, tío. E non, tío, humildad, valores. Valores, tío, Valor efectivamente. sempre aí, Así sempre, hostia, me cago en Dios. Aí, dime aquí pregúntalle se ten leiras, plantacións de madeira ou se ten un Set ou un Audi. Teño leiras, teño plantacións de madeira, pero un Seat ou un Audi non teño, verdad? O Audi non me importaba telo, pero non. Eu teño leiras, efectivamente. O importante é ter leiras, se son edificables, mellor. Hostia, aí tanto, madre mía. Das outras xa tampouco, pero das edificables, cuidado. É que se estás unha toxeira destas aquí que non vale nin... Diste, va, toma por cu. E de repente faches edificable e diste, cuidado. Aquí Nati preguntoume tamén se preferías, que prefieres, Twitch ou a televisión? Prefiro a televisión porque vivo dela. O sea, porque de momento Twitch non, pero evidentemente a liberdade que tes en Twitch non a tes en ningún lado. No hipotético caso de que ingresarías o mismo. Te imagínate que ingresas o mismo. Eu creo que Twitch porque eres máis libre de poder decir o que ti queiras. Tamén é verdade que na tele mola porque é unha especie de traballo conxunto no que todo o mundo aporta e tal, e en Twitch é como un traballo máis en solitario, pero bueno, se tuvera que escoller, non sei, se tuvera que escoller supoño que Twitch. A ver, é outro rollo. Non sei, é que é complicado, son cousas diferentes. Pois agora vouche facer as típicas preguntas que temos por aquí. Se a Jan quere deixar unha preguntiña que... Hostia. Gracias, Su, por gastar a peseta. Hombre, señor. Pero de gastar a peseta, non de Prime. Hostia, carallo, sí señor, joder. De feito, Su, de feito prometeu-me felicidades porque é o teu cumpleaños, creo. Así que felicidades de aquí de parte de Brais, de mí, de todo Dios. Felicidades aí a Su. Su eres hostia, xa tes o cuño de Sinchan ao teu lado. Por certo, eu tuve unha tipa aquí que, o sea, que chama Plamen, que, por certo, de aquí carote moitísimo. Chegou un día, eu flipei, porque levaba pouco tempo, suscribeuse pagando e regalou 3 suscripcións. Carallo, hostia, se dá gusto. Joder. É que dei, hostia puta. Si cal foi a tua máxima animalada esa, non? O sea, de ver así alguén que de repente se motivou. E despois 600 bits. Sí. A chica esa pareceme, o sea, eu quedei flipando. Dixen, xa fixen VIP permanente. Xa dixen, amigo, pa ti. A mí pasou outro día que de repente un paisano se suscribiu 6 meses, pero pagando, e foi como me cago. Hostia. Tô loco. O sea, ti ves eso e dis, madre mía. Podes te suscribir meses? 6 meses xa, sí, ata que te cansas. E vanche dando, pues, o teu Prime, o sea, a tua suscripción cada mes. Xa tampouco sabía. Non sabía, tío, non sabía. Pensaba que tiñas que ir mes a mes. O sea, non, este pa 6 meses xa suscribir. Hostia. Está suscrito aí. Hostia de puta madre. Ata que se canse. Hostia, pues eso mola, eso mola. Mola moito. Hombre, hostia. Que gestes esa... Su, te quiero. Despois xa falamos, cada marcha vai falamos aquí tranquilamente. Limpas o cu de pé ou sentado? Intermedio, o sea, non é nin de pé de todo nin sentado de todo. Estás aí acuclillado, non sei. Intermedio. Explicado, intermedio. Ti que eres home, que técnica usas para cando vas a mexar, cando estás teso? Pois supoño que sentarte sempre é unha opción interesante en ese tema, sí. Hai veces que a miro non arriscar na vida. Bueno, pois aí xa tes unha cousa en común con Alaxón Mario. Sí, tamén fai así, pois oye, mira. Irmás de mexada. É que eu uso a técnica de 90 grados. Claro, de poñerte aí inclinadísimo. Claro, e vas... Bueno, a min a ver, cas pinzas de depilar vou collendo. Joder, que pinzas de depilar, que cabrón, tío. Eu con microscopio, tío. Hostia, que guai, tío. Da clínica microscópico da Facultade de Veterinaria.
Non puño roubar, por eso cae tan mal. Como dominicano o panorama. Panorama. Hostia. Eu vou facer a típica pregunta que fago aquí, que esta é miña de cosecha propia. Crees que podo meter, isto para un amigo, isto para un amigo, crees que podo meter unha planeadora de 6 metros de eslora na praia das Catedrales? Supoño que hai algún truco oculto, pero supoño que sí. Está cargada de cousas, vale? Influi o peso ou... Pode ir perfectamente, se intenta que non estea a Guardia Civil por ali e quitándose todo. Perfecto, perfecto. Gracias. Crees... Nunha... Mellor de madrugada. Perfecto, en todos que eu cho consello. Sí, eu facer iso, así será. Unha pelea a hostia limpia entre Galloso e Piñeiro, quen crees que ganaría? Gana Galloso. Oh! Non porque Piñeiro non tal, pero joder, Galloso foi campeón de lanzamento de martelo e tal, está bastante forte. Non sabía, sí, foi campeón de España. Entón é verdad. É que teño un... Sí, non é verdad. Un dos meus amigos, o sea, amigos, colle e díxeme, sí, é campeón tal. Eu pensaba que me estaba vacilando. Todos o pensamos en algún momento que era vacile, pero non, é certo. O sea, está bastante forte, o sea... Pome, claro que é certo, é normal. Non, é verdad. O sea, tanto eu sei, é verdad. Hostia, bueno, pero eu creo que Piñeiro ten nervio, Sí, home, pode ser. Pasa que con Galloso perdes, tío. O sea, con Galloso... Eu contra Galloso seguramente ganar Galloso. O sea, é que non está fuerte, tío. O sea, non hai nada que facer. Mátate ca mirada. É como un basilisco. Joder. O Cordero de Dios quita o pecado do mundo. O cordeiro está bo asado con pimenta e patacas. A mí é como máis me gusta. A verdade. O pecado non sei, pero a fame, fijo. A fame quita, ben. Cal é o teu artiluxo agrícola favorito? O Sacho, creo que ten así... O Sacho, tío. Sí, vi un vídeo teu aí do Vine este do Sacho, estaba guai, o Vitor. Sí, moloume, estuvo guapo. É que cando vin o que o fixo varias xente en TikTok con martillo, sí, foi deixar unha en bandexa. O sea... Estuvo guapo. Que prefieres, o cheiro a marea baixa ou a purín recién botado? Estou máis acostumado a purín recén botado, así que o do purín. Eu de mar non sou moito. Bueno. Que crees que fai Galloso? Que é o primeiro que fai cando se levanta? Que pensas que é o que fai? Pois abre a cápsula do tempo na que está metido e pon a corbata e presenta o lugar. É un pouco rollo de Galloso. Eu estaba dicindo ao Xan Mario que eu imagino a Galloso levantándose, abrindo as ventanas nunha bata, sabes, aí tal, non sei que. Sí, esa ten, así. E vendo terras, así, en plan, rollo... Non quero dicir narco, pero sí, algo así, non? En plan... Wow. Sí, a mítica escena de Rei León, que está aí o... Correcto. O león, o sea, sí, que todo isto é noso, tal, sí, un pouco así. Eu imagino así. E bueno, tamén xa vimos que a última así se te deixo, bueno, teño dúas máis, as últimas dúas. Non te preocupes. Cal foi a túa peor falcatruada que fixeches de pequeno, pero esta que liaches de ou de adolescente? Puah, por nin puta idea, tío. O sea, de liala de pequeno. Bueno, supoño que unha vez que estaba eu... non sei. De adolescente, mellor. Que estábamos un día paseando, teríamos 16 anos así. Estábamos un día indo para a casa e había... A historia é surrealista. O sea, había un periquito encima dun poste de luz, no cable dun poste de luz. Empezamos a tirar pedras ao periquito porque éramos subnormales, o sea, éramos xente que non estaba na cabeza. Empezamos a tirar pedras ao periquito para asustalo. E resulta que detrás do periquito había unha leira de millo. E era unha leira con millo alto. Entón empezamos a tirar pedras, non lle demos ningún ao periquito. E dixen, tiramos a última e marchamos. E tirei un pedrolo así, e tireino, que é unha leira de millo, e escoitase a un señor dicir que me destes na espalda! E resulta que lle damos na espalda ca pedra e, bueno, foi un follón, pero estuvo ben, o sea, non lle fixemos daño, o sea, non quedou, non está mal, simplemente foi en plan, hostia, si, non, todo guai. Vale.
Sí, somos gilipollas. No, Somos no, gilipollas. hostia, de aí, fuá, todos locos. Bueno, aquí preguntaches tamén cal é a media de peras que te fas ao día. Bueno, estou intentando rebaixar o ritmo así que digamos que 15, 16, Guai, boa media. un pouco no que estamos. Sí, Boa sí. media, boa media. Estamos intentando manternos aí. No, aquí, estou lendo aquí un tío, un colega meu, que dixo que xa tío do vello pon, tomou polo cu. Os salvajes, os teus amigos. Hostia, pero están como cabras, E a última... Pedras. Eso, por favor. Que joder, perdino totalmente. Si algunha vez estando no programa, en directo, non? Si, en directo. Sí. En directo. Se entrou un apretón ou algo así polo estilo que dice, me cago en Dios, estou aguantando aquí. A ver, nós temos a sorte de que moitas veces no programa hai moitas reportaxes que duran 2 minutos, entón se tens que ir a mexar ou a cagar rápido dache tempo, entón non hai moito fallo. Pero sí, tamén pasado de, sobre todo, estarme mexando e dicir, fuá, tío, teño que xar unha animalada, o sea, teño que mexar xa, e nada, aproveitar a publi ou un vídeo corto para ir mexar e volver. O sea, non temos moito fallo por eso. Bueno, entonces sí. En un reportaje? Non reportaje paras o reportaje, vas mexar e punto. Vale, entonces está todo... O sea, aí non hai moito fallo en eso. Bueno, está todo controlado. Bueno, Xentiña, tedes algo que dicir este home? Antes de que marche. Gabi, se acórdate de... que onte a xente que me chegou díxome, vimos do de Brais do Val que non ten puta idea de facer unha raid. Sabes facer raid? Sí que sei, joder, pero non sei que pasou onte, que, o sea, poñer raid e barra e o... No, barra raid e o usuario. Perfecto, pero non vale. sei, o sea, a veces non me van, o sea, non me expliquedes, eu creo que é cousa do ordenador ou que son gilipollas, non sei. Pero pasou un amigo antes, Pasou a ti tamén, é que a veces dá fallo, tío, gustaríame decir, pero bueno. Pasou porque me di, joder, raidea aí, tuve no que escribir dúas ou tres veces para que me fora. O sea que... A veces dá fallo, gustaríame decir. Cantos cabalos ten que... Bueno, 2000, eso xo dixo eu, Miguel. Que pregunta cantos cabalos ten que ter para que se considere unha boa planadora. 2000. Os máximos posibles, suposo. Sobre todo porque tens que correr bastante. Bueno, Xentiña, aquí Brais do Val, estuvo aquí, de maravilla. Moitas gracias, tío, a verdade que super cómodo, o sea, super guai. Para coñas, moi ben, moi a gusto. Por certo, Brais, eu estou a pedirse de favor, non sei se podes, podes falar con Rodrigo Vázquez. Sí, hombre, comento un día. É que lle mandei un direct creo que ao largo do día recibe 300 por eso, tens que entender, por sabes, eso. Que non, é que non dá abasto. Ti sabes o que me levan pedindo aquí ao Roberto Leal Gallego? Hostia, Roberto Leal Galego, tío, hostia, sí, ten un aire, sí. É verdad, pois é falar con el, non te preocupes. A ver, molaría meterlo, o sea, xa teño xente bastante apalabrada, pero todos dixo, joder, pues a ver, voulle preguntar, eu tampouco quero que seas intermediario, nin quero meterte nun lío, nin pero comento un día, oye, dixeron isto tal, ti sabrás. Sin fallo, joder. Vale, pues ya os chopaje con moitos fillos. Bueno, tampouco con moitos, pero estaría, sí. O próximo a traer aí ao Aspa, xente. Pois oye, a tope con eso. Bueno, pois moitas gracias, eu deixo sempre o invitado que se despida e pon de carallo vas ahora. Pues nada, nada, acabo o stream, o sea, grazas a ti e a todos os que estuveron aí, que non sei se lles gustou ou non, pero bueno, espero que sí. E nada, eso, grazas por convidarme, a verdade é que eu pasei de puta madre nesta hora, fixoseme super corto, e nada, e agora, pues, bueno, sinto dicir que vou facer a competencia, pero bueno, que quede contigo que está guai, pero sí, vou facer a competencia. Que vas a ver Matalobos, non? Vinga. Sí, tiña pensado ver Matalobos por primeira vez, porque non a vin, o sea, non vin inteira a serie, ni moitísimo menos, vin capítulos soltos e gustaríame, pues, como ter un día no que todos vexamos Matalobos e comentalo en directo e tal, e parece que está guai. Pero bueno, que se quede xente contigo que non hai problema. Bueno, estánche dicindo aí gracias e demais, e moitas cousas bonitas se están dicindo aí. De corazón. A tope. Moi boa idea, o de Matalobos, ver así a serie todo tal, sobre todo para a xente que non veu e todo, pelo menos sintes acompañado, vendo a ti tamén todo. Moi guai. Pois aquí un bicazo para ti, tío. Cando queiras facemos cousas, cando che apetece un Among Us,
Perfecto, tío. E se queres un día, uno... Veña, xente, que andabas pedido Fortnite, ou se queres un día, uno me ao Fortnite tamén, veña. Venga, hombre, así me gusta, joder. Veña, va. Que te vai gustar, home. Eu non sei construir, pero bueno, aí está. Non sabemos ningún, non te preocupes. Veña, lo. Pois en mi Bueno. caso, veña, chao, Brais, tío. Chao, Un placer. chao, chao, Chao. Pa, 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 pa.